son? Hoxe estamos de presentadores, Brais e eu, Pablo. Xa ves, que pereza que empezou o colexio. Pero Brais, que estamos grabando? É verdad. Bueno, perdoa. Non pasa nada, pero dixémonos de barbadas. Bueno, ahora ven Iago de sexto de primaria que nos deleitará con un magnífico experimento. Que dé comezo o experimento! Ola, eu son Iago e vou facer o experimento do ovo en vinagre. Este experimento trata de mergullar un ovo en vinagre e, pasadas entre 24 e 48 horas, caeráselle a casca e só quedará a membrana do ovo. Despois dun tempo, a casca do ovo comeza a facer burbullas. Estas burbullas son dióxido de carbono ou CO2. Agora só temos que esperar. Como podedes ver, só queda a membrana do ovo, o que impide que a xema e a clara escapen. A casca do ovo despréndese co vinagre porque o ácido acético do vinagre reacciona co carbonato de calcio da casca do ovo, o que produce o dióxido de carbono, que son as burbullas que anteriormente vimos. E isto é todo sobre o experimento de hoxe. Adeus! Que che pareceu o experimento de Iago, Brais? Moi interesante. O que máis me gustou Pero non o íbamos facer todos xuntos! Sí, respecto a iso... Corre, Brais! Pero non contades! Bueno, agora presento eu, que por certo son Paula. Agora ven Rubén de sexto de educación primaria, extraendo ADN dos amorodos. Ola, chámame Rubén e vou vos presentar un experimento para extraer ADN dos amorodos. Para facer este experimento imos precisar unha bolsa Ziploc, dous amorodos frescos, un filtro de café, etanol, dous vasos, líquido de fregar, un axitador ou paliño de madera, auga, unha culler pequena e sal. Primeiro, quítalle as follas aos amorodos e colócaos nunha bolsa zip e pecha ben. Listo. Segundo, coloca e enfría na neveira media taza de etanol. Así. E lleva a neveira. Terceiro, nun vaso prepara o líquido de extracción. Mezcla media taza de auga, 2 cucharadiñas
de líquido de fregar e unha cucharandiña de sal. Esmagos amorodos para facer puré. Para facer un puré. Quinto, engada ao puré de amorodos 2 cucharadiñas do líquido de extracción. Mestura suavemente por 2 minutos, evitando o máis posible facer burbullas. Sexto, coe o líquido nun vaso pequeno. Usa unha culler ou aprieta o coador para filtrar a maior cantidade de líquido posible. Sétimo, engade suavemente o etanol frío ao líquido que filtraches. Non mestures e deixa repousar por uns 30 segundos. Oitavo, cun axitador ou paniño de madeira, coidadosamente levanta a substancia esbrancuxada suspendida na solución. Iso que está observando son as cadeas do ADN dos amorodos. E agora, para celebrar que o experimento foi un éxito, vou a xantar amorodos co meu irmán e o meu axudante Iván. Que non, que foi culpa túa! Que non, que foi culpa nuestra, que yo estoy grabando! Hola, querido público! Que vos pareceu o experimento de Rubén? A min pareceume moi interesante. E a min tamén! Bueno, e con isto rematamos este Profesor Protón. Moitas grazas por vernos. Adeus!